Hoxe estamos na Praza de Abastos do Concello de Lugo, acompáñanos Olalla Fernández Davila, que é a portavoz do BNG no Congreso dos Deputados, que ten desenvolvido numerosas iniciativas en defensa deste sector e que nos vai explicar en detalle que é o que está facendo o Bloque Nacionalista Galego para defender os intereses e os dereitos dos autónomos e das autónomas. Vale, moitas grazas, Paz. Bueno, bos días. Efectivamente, estos últimos días o Bloque Nacionalista Galego presentou distintas iniciativas no Congreso relacionadas con problemas puntuais dos autónomos e moi negativos para este momento. Unha destas iniciativas está relacionada ca subida do que sería a Seguridade Social, a cotización, as bases de cotización á Seguridade Social, primeiro o 2% xa nos orzamentos xerais do Estado e despois un Real Decreto do 20 de decembro que amplía a base de cotización aqueles autónomos que teñan máis de 10 traballadores. Nos entendemos que isto no momento de crisis como a que vivimos, un problema para que autónomos que poden contratar a traballadores e a traballadoras efectivamente non o fagan para que non lle suban os gastos. Tamén en relación cos autónomos presentamos outra iniciativa por as dificultades que teñen para cobrar o paro aqueles que cotizan para esta prestación por unha serie, digamos, de problemas a hora de facer visible ou veraz as razóns de por que pechan o negocio, se son por razóns económicas, etc. Entendemos e exiximos ao Goberno que flexibilice esas condicións para que efectivamente negocios que pechan con un autónomo poidan cobrar o paro que para iso cotizan. Hai unha cuestión que é a necesidade que ten o sector do comercio, o sector da pequena empresa de acceder a créditos. Temos pendiente de debate unha proposición no de lei na Comisión de Economía do Congreso para que desde o Goberno se impulsen medidas económicas para que, por un lado, as entidades privadas financieras, é dicir, os bancos, fagan posible a fluidez do crédito. Para eso o Estado se endebedou da maneira que se endebedou para salvar o sector bancario, por lo tanto, que o sector bancario salve tamén os pequenos e medianos negocios e, por outro lado, tamén instamos ao Goberno a que desde o ICO, desde esa entidade financiera coa que conta o Estado, se creen liñas de crédito que posibiliten esta financiación das pequenas e medianas empresas. O sector de autónomos para o BNG sempre foi dunha fonda preocupación. Primeiro, porque temos un número de autónomos, de personas con un negocio a seu cargo ou que traballan para empresas privadas, pero como autónomos, e por outro lado, porque as pequenas empresas destes autónomos con 5 e 6 traballadores son realmente as empresas que máis emprego crean no noso país. Por lo tanto, entendemos que desde a administración pública se ten que afondar en todas as políticas de impulso para que este sector poida seguir sobrevivindo e creando empleo e non como nestes momentos que estamos a ver que pechan os negocios, que pechan os comercios e que polo tanto se incremente esa lista de paro en Galiza tan grave neste momento. Esa é a razón de que o BNG este a facer unha campaña coa moción nos concellos, como dixo ante Paz, con as iniciativas que presentamos no Congreso e tamén coas iniciativas no Parlamento de Galiza na mesma dirección, todas dirixidas a que o sector comercial, a que o sector de autónomos poida ter futuro, poida crear emprego e non quede nun mero eslogan do goberno de Mariano Rajoy de decir que se vai a apoiar a creatividade e os emprendedores e despois estos se atopen absolutamente sin ningún tipo de axuda na realidade.